A Deputación de Ourense, a través do INORDE, volve retomar o programa provincial da Vía da Prata por etapas para ofrecer aos peregrinos a posibilidade de coñecer os atractivos turísticos da provincia a través do Camiño Mozárabe. Con esta actividade, o Goberno provincial pretende seguir dando a coñecer este itinerario xacobeo, eixe vertebrador do territorio ourensán, o atravesar preto dun terzo dos municipios da provincia, entre a propia poboación local e os posibles usuarios procedentes doutros territorios interesados por itinerario. Para elo, o programa, que inclúe guía e autobús, permite realizar os diferentes tramos do Camiño Mozárabe durante varios domingos, podendo optar os usuarios por facer etapas soltas ou inscribirse en todos os tramos. Os peregrinos descubrirán a través do camiño parte da etnografía, cultura popular e patrimonio dos concellos polos que transita esta ruta xacobea. A primeira etapa será o 21 de setembro de Ourense a Cea, que inclúe unha visita a Oseira e suporá un percorrido de 21 kilómetros. O seguinte domingo, 28 de setembro, a etapa partirá de Cea e pasará por Piñor, Dozón, rematando en Puxallos, logo de percorrer 22 kilómetros. A terceira etapa, o 5 de outubro, os peregrinos sairán de Puxallos para chegar a Silleda tras un percorrido de 22 kilómetros. O 12 de outubro, os peregrinos poderán optar pola etapa de Silleda a Vedra de 23 kilómetros ou de Silleda a Susana de 30 kilómetros. Finalmente, a última etapa deste itinerario terá lugar o 19 de outubro entre Susana e Santiago de Compostela tras un percorrido de 10 kilómetros. As inscricións e todos os detalles da iniciativa están dispoñibles na web conocegalicia.es. O custe da inscrición completa en todas as etapas é de 49 euros, mentras que por etapas soltas o prezo é de 15. Ambas opcións inclúen a guía oficial e o autobús.